A Ra de Tres Ollos. Este conto está dedicado a todas as persoas que cada día traballan para defender o noso planeta. Dende que naceu Cabezolo xa sabía nadar. Medrou e converteuse na primeira Ra de Tres Ollos. Como todos os anfibios, tiña unha pel moi sensível. A auga na que vivía estaba moi sucia e tivo que poñer un traxe de raias para poderse bañar. Ra de Tres Ollos seguiu medrando e aprendeu a choutar. Unha vez na terra descubriu que o ceo sempre está cuberto por unha gran nube gris. Viu que nese lugar había cousas e preguntábase que farían esas cousas alí. A Ra de Tres Ollos encantáballe estar coa súa avoa. Noutra este lugar era moi diferente, contaba a súa avoa. Estas cousas non existían e aquí vivíamos moita xente. Agora ninguén ficaba alí. Por todos os días aparecían máis e máis cousas. Eran cousas novas que xa ninguén quería. A Ra de Tres Ollos seguiu medrando, aprendeu a choutar e a ollar cada vez máis lonxe. Así foi como descubriu que aquilo non era unha nube gris, en realidad era fume. A Ra de Tres Ollos decidiu entón ir alí e investigar o que estaba acontecendo. E de súpeto chegou unha fábrica, a fábrica de cousas novas. Esa fábrica producía cousas novas sen parar. Tantas cousas non nos deixan vivir felices. Ra de Tres Ollos quería dicirlle á fábrica que parase de producir cousas, mais non sabía como facelo. Con que a Ra de Tres Ollos deu en berrar para que a fábrica parase. Foi un moi grande berro, que unha radera endexamais. Mais o seu berro era demasiado pequeno se o comparamos co estrondo desa enorme fábrica. Non valeu para nada. Ra de Tres Ollos acabou por volver a casa. Quería mudar as cousas, mais sentíase moi pequeniña para conseguilo. Sería posible? Ao chegar explicoulle a súa avoa o que achara. Como non sabía que facer, pensaron que o mellor sería contarllo a máis xente. Ra de Tres Ollos contoullo aos que pasaban por alí. E decidiron que había que cambiar as cousas. Chegaron a un acordo para traballar en equipo. Unha por unha foron levando todas as cousas que ían atopando ás portas da fábrica. Xuntaron tantas cousas que a montaña que se formou era máis grande que a fábrica de cousas novas. Cando a fábrica viu todas esas cousas, preguntouse se de verdade cumpría fabricar tantas cousas novas. A partir de entón, a fábrica comezou a reutilizar as cousas que xa existían e pouco a pouco aquel lugar foi mellorando. E a fábrica tamén estaba mellor. A Ra de Tres Ollos puido quitar o seu traxe de raias e bañarse como máis lle gustaba.